Benvidos, señoras e señores, isto é Entre Nós, e hoxe vamos a falar con Manuel Chan. El é bombeiro forestal, leva a responsabilidade de unha equipa, non? Sí, dunha brigada. Como estás, Manuel? Ben, Moitísimas gracias por acompañarnos, e sobre todo porque antes o falábamos que o de bombeiro forestal sona como moi agradable, non? Como moi de película, casi podíamos decir, pero eu creo que hai un descoñecemento importante de cal é o voso traballo, é un pouco pois as características, non? É o que facedes, o que non facedes, o que vos compete, o que non vos compete, e todo isto, por eso queríamos aclaralo contigo. Vale, pois moi ben, pois intentaremos aclarar, vale. Ben, fálanos de que é o colectivo de bombeiros forestales. Pois os bombeiros forestais da Xunta de Galicia é un colectivo profesional integrado dentro dos cuadros de personal da Xunta de Galicia, é asinado a Consellería de Medio Rural, que a función principal que ten é a extinción de incendios forestais. A súa vez tamén colabora con outros colectivos profesionais integrado dentro do colectivo de emerxencias da Xunta de Galicia, asistindo en outro tipo de sinistros. Por exemplo, lumes en núcleos rurais afastados, en aldeas, danos por fenómenos meteorolóxicos como a caída de árboles que tivemos estas temporadas abrindo carreteras. Entonces, que nesta caída de árbores estuvestes ocupados, me imagino, non? Sí, tocaríache de traballar ou non? Ainda estamos ocupados, porque primeiro dáselle prioridade ás vías de comunicación, pero despois queda moito camiño rural, vías que non se ven, as vías nos montes, que hai que abrir, que é o que andamos agora, abríndoas, para ter todo preparado para o verao, para que non sexa ningún impedimento en caso de que se declare un incendio forestal, poder acceder por esas pistas. Perdona que te interrompín porque me pareceu interesante, pero nada, non hai ningún problema. Hai unha estrutura organizativa dentro de todo o territorio galego. Galicia está dividida en 19 distritos, son 5 distritos na Coruña, Lugo e Ourense, e 4 en Pontevedra. E cada distrito, Carballiño é unha cabeza de distrito, que sería o Ribeira Arenteiro, que nós estamos concentrados aquí, temos o punto de partida para o traballo aquí. Cada distrito dispón dun personal de distintas escalas, pasando por personal de emisora, que serían os que coordinan cando hai incendios, os que coordinan o que é as comunicacións, despois están condutores de motobomba, que son os que levan os camións vermellos para apagar, e despois as brigadas. En Carballiño, a día de hoxe, fixos todo o ano, somos 3 brigadas, de 7 componentes. 3 brigadas. Contanos un pouco, porque nos falamas desa equipación, non, que é moi importante. O día de hoxe, me imagino que contades cunha equipación importante, non, para todo tipo de siniestros que podía haber. Sí, dispoñemos dunos EPIs, que serían os traxes para extinción. Está todo por mellorar, estáse continuamente ca administración en conversas para mellorar o que é a equipación. Sí que dispoñemos, a diferencia de cando empecé a traballar, os camións son máis modernos, son máis seguros, os vehículos de transporte tamén son máis seguros, donde vamos nós, que cando empecé nun Land Rover daqueles que levaban uns anos que iban todos e hoxe xa temos uns coches máis... Bueno, todo está, como é unha categoría profesional, nova no tempo, lévase moitos anos apagando o lume, pero é algo que está evolucionando continuamente. Entonces, claro, tamén os equipos de seguridade, todo está evolucionando continuamente. Pero, sin embargo, hai moito descoñecemento, non? Porque non se escoita demasiado falar de vos, do voso traballo, e iso, cando menos é injusto, non? Porque a laboura que acometedes é moi importante. Sí, por iso eu vos agradezo esta oportunidade para visualizar o noso traballo. Claro, é que é algo estacional. Cando arde, todo Dios se acorda. Sí, chaman, te preguntan, pero en verdad non se sabe o colectivo como traballa, como funciona. Hai xente que ainda ten na cabeza que só traballamos no verán, cando hai lumes, sabendo que hoxe os lumes non son en verán. Os lumes hoxe son en calquera época do ano, porque os procesos
dos incendios tamén foron cambiando. Cando eu empecé, pois o lume estaba máis concentrado nos meses de agosto e setembro, que eran as épocas secas, pero hoxe desestacionalizáronse polo cambio climático tan famoso, entón podemos ter lumes en calquera época do ano. Querese dicir, hoxe ven un período dunha primavera seca de un mes e medio sen chover e pode haber incendios. Entonces estamos todo o ano. Quedámonos con algo moi importante que nos comentabas, que era que a prevención, non? Esa é a palabra, eu creo que é a chave que abre todas as portas, porque chegar á época do verán, pois ao mellor cunhas características nos montes, como tú ben nos decía, porque agora estades con esa prevención para limpiar todo, para que na época do verán pois non haxa tanto problema, non? Contanos un pouco como é esa prevención e como debería de ser tamén para o cidadán, non? Porque tamén temos moito que ver. Claro, hai traballos de prevención, hoxe casi todo o traballo está mecanizado, porque tamén en todos avanzou, os tractores son millores, hai máquinas de todo tipo, que casi todo o traballo está mecanizado, pero nós desde o noso colectivo, que temos reunión, falamos e tal, pensamos que o problema de Galicia como país é a falta de unha ordenación máis que da prevención, dunha ordenación. Vemos que hai un desorden total. A ninguén se lle ocurre que as cidades ordenanse, hai planes de ordenación urbanística. Ninguén pode nun solar facer o que lle salga do moño. Ninguén pode construir 10 alturas ou 20, tense que adaptar a ese plan de ordenación. Pois nós entendemos que o territorio galego debía estar tamén ordenado. Eu non podo, por ser propietario dun monte, facer ni lo que queira, plantar ni lo que queira. Vale, entonces eso sería a base principal da prevención. E despois desde os concellos, o principal sería facer cumplir a lei. No ano 2007 aprobouse un decreto despois da vaga de lumes do 2006 que arderon preto de 100.000 hectáreas en Galicia, que hubo tamén 4 mortos, igual que este 2017. E aprobouse un decreto que marcaba unhas zonas de seguridade ao redor dos núcleos rurais. Estas zonas de seguridade non son porque se lle metera na cabeza ao legislador, bueno, pois vamos, non, ten un sentido, que é, para nós, para o noso colectivo, para apagar o lume necesitamos sitios onde apoiarnos. Se todo é unha masa forestal, se todo está mezclado, é imposible apagar un incendio. Nós non temos puntos de apoio para facernos con ese lume. Entonces esa lei, o que se fixo é para generar puntos de apoio onde apagar. Por exemplo, se unha aldea está toda limpia, todo ao rededor, pois nós podemos nos despreocupar, porque sabemos que non vai haber problema aí, que o lume se vai apagar aí ou solo ou facilmente. Entonces podemos atender a outras cousas. Se as carreteras están limpas, as beiras, as coníferas, os piñeiros, están aos 10 metros do linde como obliga a lei, pois tamén é un cortalume, o lume ao chegar aí vai perder forza e nós podemos. Entonces, nós sí que pensamos que os concellos aí teñen moito que facer, porque a lei a día de hoxe, desde o 2007, está sin cumplir. Non sabemos se só se fan cumplir as leis que ingresan cartos, pero esta lei é moi importante, porque despois veñen os problemas como 2017 que volveron morrer 4 personas. Arderon casas, hai xente que perdeu todo, concellos como, por exemplo, que temos aquí en proximidade, como Carballeda de Avia, que ardeu casi toda a superficie do concello, Concello de Melón, falamos das Neves, Salvaterra. Entón, para evitar eso, a mellor prevención é facer cumplir a lei desde os concellos. Tú crees que non se está cumplindo axeitadamente? Non. Porque a verdade é que só temos que abrir os ollos e ver como están moitos sitios, non? Incluso cerca das casas. Claro, é que das casas abandonadas, me refiro que a verdade a xente non se preocupa demasiado, non? Non, a xente en sí, hai moita xente tamén, o envellecemento da población no medio rural é complicada, a xente de maior non dá traballado. Claro. Que pasa? Que hai figuras, por exemplo, desde un concello como desde o Carballiño, hai convenios de colaboración con outras administracións, por exemplo, Cafegán, que ten asinado un convenio coa Xunta de Galicia de que facilita a través da empresa pública Seaga o desbroce deses solares que terían que estar limpios. Lembrome no ano 2006, despois da vaga de lumes, 2006, no Concello de Baiona, que ardera todos os montes que volveron a arder ahora no 2017, aqueles montes por riba de Baiona. Despois tuvemos que ir a limpar as calles da borralla que baixaba do monte, había
un metro de borralla, eso non se susana. Esos montes quedan erosionados, quedan dañados para sempre. Hasta que recuperen, pois, tuvemos que andar ali porque baixara toda a borralla do monte enchendo as casas, as calles, encheu todo. Porque aí é outro que te comentei, inda que estemos centrados no Carballiño, as nosas brigadas temos mobilidade por toda Galicia. Eu levo apagado lumes desde a Gudiña, co límite con Zamora, a Fisterra, as Fragas do Eume, móvennos, ben vía terrestre, nos coches imos nós, ou por arriba con helicópteros. Neses casos que vos moven é porque hai unha alerta importante, non? Sí. Imagino que non é abondo, pois imagínate en Fisterra como nos decías, e que tendes que facer de apoio a todos os equipos, non? Contanos un pouco. Cando un lume vaise máis, hai varios niveles, nivel 0, nivel 1, cando un lume vai collendo máis nivel, máis peligro, e cos medios propios do distrito non se dá sofocado, vais añadindo personal de outros distritos. Primeiro os máis próximos e así hasta concentrar aí personal a veces de todo a Galicia. Contanos cales son eses peligros, como vai aumentando o lume cando se chega ás casas, supoño que será o peligro máximo, como vai? Contanos un pouco a escala. Os lumes cambiaron hasta na denominación. Cando eu empecé alá polo ano 93, cando peguei o primeiro lume, eran lumes, había moita cantidad de lumes, moitos incendios, había un rural medianamente xa non vivo de todo, pero ainda había un rural vivo, con labradíos, con terrenos de labor, as aldeas estaban seguras. Vivía xente nas aldeas, bueno, era totalmente distinto a hoxe. Hoxe estamos preparando para grandes incendios, e levamos recibido 2 cursos, e ainda estamos pedindo máis formación, que solicitamos a nós, porque vemos que nos compre. Porque hoxe estamos nun tipo de lumes que xa se lle denomina lumes interface, que son lumes que xa hai un todo. Non diferenciamos entre forestal, urbán ou aldea. Xa é un todo. As casas están integradas no medio forestal, están integradas polo abandono. Claro, os piñeiros ou tal están encima das casas. Entonces, hoxe os lumes, a diferencia no ano 93, que podía haber, ponlle 20.000 lumes en toda Galicia, hoxe redujeronse, hai menos. Hai moitos menos, pero máis peligrosos, e máis grandes, máis virulentos e máis grandes. Máis virulentos porque hai moitísimo máis que arder. Hai menos traballo de labor, sobre todo na nosa provincia, en Ourense. Basta zonas de, pois, eu que sei, de zonas onde ainda hai gando, ganadería e tal, pero aquí nesta provincia é onde é o problema maior. Entonces atopamos que o monte absorbeu os núcleos poblacionais. É o que diste, Carballiño non é alleo a eso, Carballiño está metido en masas forestais por todos os lados. Por suposto. Entonces, aí ven o peligro ahora dos lumes. É eso, que é todo un todo. Entonces, onde nos apoiamos nós para apagalos? Atendemos as casas, que é prioritario, pero abandonamos o monte. O incendio sigue avanzando, cada vez fanse máis grandes. Sempre prioritarios fogares, non me imagino. Sí, claro. As vidas humanas, claro. Eso é prioritario, o monte pasa ao segundo plano. Pero claro, somos conscientes, unha vez que atendemos casas, non atendemos o monte, e o lume progresa, faise máis grande. Entonces, volvemos ao fío do antes. A ordenación territorial é moi importante. Ter un territorio estruturado, donde haxa barreiras naturais con cortalumes, donde se aproveiten as barreiras artificiais, que son carreteras ou tal, como cortalumes, donde as aldeas estén limpas ao redor, para que xa non corran peligro. Entonces, pódese declarar un lume, e nós, dentro das nosas posibilidades, vámoslo a pagar, porque vámonos a apoiar e tal, e vámoslo a pagar. O problema é cando é un todo, que é todo. Galicia, hoxe, cando foron esta vaga de lumes, ainda vimos unhas diapositivas nun curso fai pouco, un lume que empezou na zona das Neves, colleu como unha cuña e iba directo para o norte de Galicia, non se paraba se non chega a chover. Pudo arder toda a franxa costeira galega en 2 días ou 3. Claro, porque hai un todo. Entón, agora é onde nos están preparando, que nós a veces entre nós comentamos, dicimos ojalá que nunca nos prepararan para isto, ao revés, que cada vez fósemos tendo menos traballo, que pudéramos atender a outras cousas, menos extinción.
pero parece que vamos mal encamiñados nese sentido. Eu digo como profesional que todo pasa polo ordenamento e sacarlle proveito ao monte, claro, que a xente vexa que o monte xenera riqueza. Aí veñen as charlas formativas, que a xente que vexa como riqueza o monte, que se pode sacar riqueza dele. É que de verdade que a ten. Ten a moita, está abandonada, e nós vémolo polo que falas ti, cae madeira, agora caeu, tal, queda no monte, tirada, queda no monte. Nos cortámolos, poñémolos a unha beira e vemos como pasan ali meses e ninguén vai por eles, queda todo, non se lle dá valor. Sí que é verdade que cambiaron as cousas e non foi pa mellor, a verdade. Non, no noso non. Esperemos que este verán se presente tranquilo, polo menos. Sí. Pero o que sí que lle temos que decir á xente é que vos estades aí todo o ano traballando para, cando menos, mellorar a calidade de vida da xente. Sí, é o noso. Ademais, como vivímolo, vaiche facendo callo, ao final xa non che vai doendo tanto ver un monte arder, pero fai. Intentas facer todo o posible para que un lume... Nunca un está preparado, non? Claro, sobre todo porque ves que cando os lumes progresan o daño que fan, despois eso é irreparable. Entonces o colectivo eso sí que está concienciado de que un lume non pode facerse grande. Temos que poñemos todo o que é do noso lado, todo o que podemos, das nosas limitacións físicas, claro está, para que eso non vaya máis. Ben, pois, dende aquí o equipo de Badal Novas quere darche as grazas por dúas cousas, unha por estar aquí e a máis importante por ese traballo tan magnífico que faz ti e os teus compañeiros. Eu devolvo vos as grazas por dar a posibilidade de que a xente coñeza o noso colectivo profesional. Moitísimas grazas. Vale, gracias. Moitísimas grazas a todos vostedes, sigan entre nós.